O Concello de Boiro pon en marcha unha nova edición do Proxecto Enclave, un programa integral de educación, igualdade e saúde que se desenvolverá ao longo deste curso nos centros de ensino do municipio. O alcalde de Boiro, José Ramón Romero, e a concelleira de Ensino, Carmen Silva, presentaron as novidades desta iniciativa que busca ofrecer ferramentas para previr e abordar problemáticas como o acoso escolar, a dislexia ou o TDAH. É un proxecto pioneiro e innovador e que nace alá no ano 2021, recén entramos no goberno 2019 e no 21 puxemos este programa pioneiro e, bueno, do ano 21 e sirve para educar e está previsto para o acoso escolar e promover o benestar emocional e a saúde mental dos estudantes da nosa localidade, non? Carmen Silva destacou que o proxecto adáptase cada ano ás necesidades detectadas polos propios centros educativos. A saúde mental volve ser un dos eixos principais, con sesións terapéuticas individuais e atención psicolóxica para alumnado de familias vulnerables. Ademais, a Universidade de Santiago de Compostela colabora coa detección temperá de dislexia, TDAH e problemas visuais. A xoia do proxecto Enclave é o programa de saúde mental que, como digo, desenvolvemos tanto nos centros de educación infantil e primaria como nos centros de secundaria, como acabo de explicar, con intervencións directas. E logo proseguimos coa colaboración coa USC, coa Facultade de Psicoloxía, co programa de detección de dislexia e TDAH, que tantos problemas na aprendizaxe, no proceso de ensinanza-aprendizaxe provoca, e tamén logo, posteriormente, na vida. Entón, o obxectivo deste programa, que se desenvolve nos cursos de primeiro, segundo e terceiro de primaria, é detectar de maneira temperán eses problemas e poder actuar xa nesta etapa para que logo na etapa de secundaria pois sexan menos acuciantes. Tamén se inclúe un obradoiro de emocións que emprega o teatro e o xogo dramático para axudar aos máis novos a identificar e xestionar as súas emocións. Este teatro escolar ten como obxectivo a educación emocional. Axúdalle aos pequenos e ás pequenas a regular as súas emocións, a autocoñecerse, para que logo en secundaria pois non haxa tantos problemas de conflitos entre iguais, cheguen xa un pouquiño máis formados neste sentido, non? O proxecto Enclave, que comezou no 2021, consolídase así como unha iniciativa pioneira pola súa aposta pola educación integral e a saúde emocional nos colexios e institutos de Boiro.